Bueno, vamos a facerlle de comer a Gánicos, que xa ten fame, xa ten famiña, xa ten... Verdad que tes famiña, verdad que tes famiña? Veña, vamos a facerte a tua comida favorita, vamos, vamos, vamos. Bueno, pois os ingredientes son este pienso, que dalle bastante bo resultado e, bueno, é bastante balanceado e hai que recomendar, bueno, hai que ter en conta que Gánicos ten 5 meses. Tamén lle suelo dar un pouco de Macedonia de verduras e unha lata de atún. Entón, no seu prato vou preparar así un puñado de pienso. Agora voulle botar a Macedonia de verduras e despois voulle botar o atún. Así que vamos cos pasos. Primeiro paso, o pienso. Vale, unha vez teño o pienso eso, posto no prato e máis un pouco de Macedonia tamén, vou poñerlle o atún. Vale, agora xa lle botei o atún tamén no seu prato e agora pois non queda nada máis que misturar todo ben misturado e levarlo po seu sitio para que coma. Bueno, unha vez todo ben misturado, aquí vedes, máis ben parece como unha ensaladilla rusa de toda a vida, solamente que leva pienso de can. Bueno, non sei. A verdad que a él disfruta moito comendo isto, así que vamos a levar po seu sitio e vamos. Bueno, Gánicos, a comer, Veña, va. Aí tes, come. Aí o vedes. Degusta todo, encantalle.